Martín, fixache que ben o fixeron? Se te paras a pensalo, aquí no Outeiro das Penas facemos de todo. Cantamos, bailamos, interpretamos... Pois agora sí que vas quedar pasmado. E logo? Porque ao parecer os alumnos de quinto de primaria teñen preparada unha actuación de natación sincronizada. Non tes curiosidade? Pois a verdade é que me deixas abraiada. Para que esperar máis? Un forte aplauso para